Papa León XIV celebra nestes momentos unha misa solemne na Sagrada Familia en Barcelona. É un dos actos máis importantes da súa visita a España. Dentro de media hora bendicirá a Torre de Xesús, que coroa o icónico templo de Antonio Gaudí, do que hoxe se cumpre o centenario da súa morte. León XIV enxalzou a Sagrada Familia como signo de unidade e de concordia. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, entregou en Xove as 118 bandeiras azuis que distinguirán outras tantas praias galegas este verán. Son 10 máis ca o ano pasado. Somos a terceira comunidade autónoma con máis bandeiras. Como novidade, Ourense suma o primeiro distintivo azul. Será nunha praia fluvial. Calquera época é boa para andar en bicicleta, pero ca chegada do bo tempo a súa presenza multiplícase. De carreiras, de paseo, de montaña ou eléctricas, todas elas son unha boa opción para gozar do verán e como medio de transporte para chegarnos ás praias ou para as piscinas. Boas noites, comezamos todas as miradas postas nestes momentos en Barcelona. O Papa León oficia unha misa no Templo da Sagrada Familia de Barcelona que culminará ca bendición da Torre de Xesús. Enviado especial, Marcos Sueiro. Que tal, Pablo? Continúa a celebración da Eucaristía de Acción de Grazas na que o Papa León preside esta celebración para bendecir a Torre de Xesucristo nos exteriores da Sagrada Familia, pero será a continuación de que remate esta Eucaristía na que están presentes os reis de España acompañados do presidente do goberno e doutras autoridades de Cataluña. Hai moita xente nos exteriores da Basílica, así con moito interese a celebración dunha Eucaristía que está revestida de solemnidade e con pezas musicais moi coidadas. O Papa León xa rematou a homilía desta celebración eucarística e destacou que a concordia e a unidade están simbolizadas por ese templo proxectado e construído por Antoni Gaudí. Estamos pendentes da conclusión desta Eucaristía para escoitar e tamén para ver a bendición da Torre de Xesucristo. En máis asuntos deste día, a Fiscalía Xeral do Estado confirma dúas reunións entre Leire Díez e o fiscal Diego Villafañe, o que fora man dereita de García Ortiz na institución. Pero matiza que o exfiscal xeral non sabía nada e non deu ningunha indicación ao respecto. Leire Díez ia acompañada do abogado de Santos Cerdán. A Fiscalía Xeral do Estado respondeu este mércores ao requerimento do xuíz Pedraz e confirmou dúas reunións entre Leire Díez e o extenente fiscal Diego Villafañe, o que era número 2 de García Ortiz. Foron en marzo e en abril do ano pasado e canda Leire Díez asistiu Jacobo Teijelo, o abogado de Santos Cerdán, investigado tamén na presunta trama criminal que pretendía boicotear as causas xudiciais relacionadas co PSOE e co goberno. No seu escrito, a Fiscalía aclara que o exfiscal xeral non coñecía as xuntanzas, das que di que foi informado a posteriori e que, polo tanto, non deu ningunha instrucción ao respecto. O Partido Popular considera que a situación é insostible. Os socialistas insisten en desvincularse da exmilitante. ¿Cuántas veces voy a decir que es el tiempo de la justicia? Es el tiempo de que nos pongan pruebas encima de la mesa y que determinen lo que tenga que determinar. Y mientras tanto, el Partido Socialista lo que está haciendo es colaborar con toda la información que tiene con la justicia. Ustedes llevan un año mintiendo, diciendo que nadie conocía a la señora Leire Díez, pero realmente todos la conocían, todos hablaban con ella, Ferraz la pagaba e incluso la recibían en la Dirección General de la Guardia Civil y en la Fiscalía General del Estado. Nas filas socialistas crece a presión para que Ferraz presente unha querela contra Leire Díez, unha posibilidade que están estudando os servizos xurídicos do partido. Con todo, o caso Leire non altera os plans de Pedro Sánchez. A oposición pídelle que convoque eleccións, pero o presidente insiste en que vai esgotar a legislatura. Os seus socios reclaman máis explicacións sobre un caso que afecta ao Partido Socialista, pero polo momento manteñen o apoio ao goberno. O líder da oposición acusou a Sánchez de practicar delincuencia de Estado. Cree que o PSOE contratou a Leire Díez para tapar corrupción no partido. Su gestapillo no será recordada por su pericia ni por sus éxitos. E Sánchez replica. Llevan 8 años haciendo oposición marrullera. Un e outro acabaron xogando as siglas na sesión de control. Señor P.
ese punto. Pregunte primero quién es M. Rajoy. O PP volveu pedir sen éxito eleccións. ¿Hasta cuándo va a estirar esta basura antes de darle la palabra a los españoles? En 2027 volverán a hablar los españoles y españolas. Os socios tamén meten a súa presión. Os de Puigdemont creen que Sánchez só se acorda deles cando precisa os seus votos. E pregúntanlle como ve Cataluña. Com veu Catalunya? La veo bien. Li fan falta ulleres, senyor Sánchez. Noguera recoméndalle a Sánchez poñer lentes e Bildu que pise o acelerador e aprobe máis medidas no que resta de legislatura. Porque limitarse a resistir será un fracaso asegurado. E o mesmo opina Esquerra Republicana. Hay que aprovechar el tiempo que nos queda. Polo momento, os aliados descartan forzar un adianto electoral. Mentres o Senado reprobou esta tarde e por terceira vez no que vai de legislatura o ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, tras a morte de dous gardas civís que colidiron cunha narcolancha durante unha persecución en Huelva. O PP, co apoio de partidos minoritarios, impulsaron unha moción para censurar a Marlaska pola insuficiente dotación de medios, recursos e respaldo aos axentes das forzas e corpos de seguridade do Estado. Noutro caso, no que investiga o expresidente Zapatero, hoxe soubemos que carece de documentos que acrediten a orixe das xoias que os investigadores atoparon na caixa forte do seu despacho. Son rubís, esmeraldas, zafiros e 3 conxuntos completos de xoias. Esas xoias que a UDEF interviu na caixa forte do despacho de Rodríguez Zapatero están no obxectivo da investigación xudicial. Algúns xornais publican hoxe que o expresidente do goberno non conta coa documentación que poida acreditar a súa orixe. Entre as xoias atopadas pola Garda Civil destacan 3 conxuntos. Están integrados por un colar, pulseira, pendentes e anel. A súa procedencia é unha incógnita para a UDEF. Non hai rexistros que acrediten a entrada dese tipo de xoias en España e tampouco hai constancia da súa declaración ante a Axencia Tributaria. O círculo máis próximo de Rodríguez Zapatero falou de que procedían dunha herdanza, unha explicación que non convence aos investigadores. Tamén falaron do valor, entre 30.000 e 50.000 euros, unha taxación moi por debaixo do que estiman os expertos. O informe preliminar encargado polo xuíz da Audiencia Nacional sinala que o seu valor podría rondar o 1.000.000 de euros. Ante os casos xudiciais que afectan ao presidente do goberno, Alfonso Rueda insiste en que é imprescindible que Pedro Sánchez convoque eleccións. Nunha entrevista na Televisión de Galicia, Rueda reivindicou a estabilidade política de Galicia e apuntou que esgotará a legislatura. Para Alfonso Rueda, a convocatoria de eleccións en España é urxente e imprescindible e aclara que iso non afectaría o calendario electoral galego. A estabilidade que temos en Galicia, a falla de extremismos, eses partidos que no resto de España parece que está en auxe e aquí en Galicia nin existen, se debe unha estabilidade e a estabilidade é cumprir o programa e para o programa fai falta tempo. Tempo para impulsar proxectos como o da multinacional chinesa SAIC en Ferrolterra. Xa temos no sur de Galicia con Stellantis un polo de fabricación automobilística, un polo de automoción importantísimo, e se ahora conseguimos que se faga o mesmo no norte, Galicia vai se situar como un referente en Europa na industria do automóbil, ademais do futuro. E para cumprir en vivenda un dos retos deste mandato. Nos comprometímonos a, en 4 anos, facer 4.000 vivendas construídas pola Xunta directamente. Moitas delas se van a entregar este ano. Entre os desafíos máis inmediatos, o Xacobeo 27, no que agarda a visita do Papa. E sería a culminación perfecta do que vai ser o gran ano de Galicia, non teño ninguna dúbida. Xa estamos preparando con moito mimo. Consenso entre todas as comunidades autónomas para frear o Estatuto Marco do Ministerio de Sanidade. Asinaron un documento que reclama ao Ministerio reabrir urxentemente o diálogo cos médicos. La ministra se ha quedado sola. Palabras do conselleiro vasco de Saúde pouco antes de comenzar a xuntanza interterritorial. Mónica García afronta a peor crise do seu mandato co rexeitamento unánime das partes implicadas no Estatuto Marco. Que xa ten a todo o mundo en contra, ten en contra os profesionais, ten en contra os sindicatos, ten en contra as comunidades autónomas e ten en contra os pacientes, que son os verdadeiros afectados por eso. Consenso de todas as comunidades autónomas en asinar un documento en que responsabilizan directamente o Ministerio do conflito, xa que a reforma do Estatuto é competencia exclusiva súa. A ministra di, pola contra, que o Goberno xa fixo os deberes e que agora toca ás comunidades materializar as melloras. No se puede hacer como el perro del hortelano.
que ni resuelves ni dejas resolver. Cuando vamos a hablar de esos acuerdos que pertenecen en exclusividad a las competencias de las comunidades autónomas pues se nieguen y digan ahora que esas no son sus competencias. Nos decían que no era competencia del Estatuto Marco y ahora nos dicen que no es competencia suya. As comunidades autónomas exixen que o Ministerio retome o diálogo. El Ministerio nunca ha sido una posición de verdadera negociación. El Ministerio ha fingido que negociaba, ha simulado una negociación que nunca se ha producido de hecho. Os sindicatos médicos manteñen o calendario de folgas e mobilizacións. Estamos de novo en Galicia, falamos da nosa economía. As últimas analíticas botan esperanza sobre o sector bateeiro. As nosas rías están afectadas dende mediados de abril por unha toxina que podería comezar a remitir. Patricia Vilar. Sí, o mexillón galego vai volvendo tímidamente aos mercados. O descenso dos niveis de toxicidade detectados nas últimas analíticas fixo que o Intecmarc decretara a reapertura de 2 polígonos bateeiros aquí nesta ría da Arousa nas últimas horas. Agora mesmo nesta ría hai 3 abertos e a isto súmase outro polígono aberto na ría de Vigo, en concreto en Redondela. Con todo, aínda son 4 do total de 52 que hai repartidos nas rías galegas, polo que segue paralizado o 90 e o 95% da extracción deste bivalvo. O sector bateeiro agarda que estas últimas noticias signifiquen que pouco a pouco vai remitindo ese episodio tóxico primaveral que o 18 de maio obrigou a paralizar por completo a extracción de bivalvo en todas as rías galegas. Grazas, Patricia. Estamos agora no exterior. O Reino Unido volveu vivir unha noite de violencia cos inmigrantes no punto de mira. A difusión dun vídeo dun cidadán sudanés intentando acoitolar un veciño de Belfast desembocou en incidentes violentos na cidade norirlandesa. As autoridades británicas fixeron un chamamento á calma. Esta é a imaxe que desencadeou os disturbios, un intento de decapitación en plena rúa que abortaron a paus 3 persoas que pasaban polo lugar. A vítima, que quedou ferida grave, perdeu un ollo e un norirlandés de 40 anos. O agresor, un sudanés solicitante de asilo que chegou a Belfast en 2023. Unha mensaxe nas redes sociais dun militante da ultradereita chamando literalmente a combater os invasores e retuiteada polo propio Elon Musk desencadeou os disturbios. Queimaron vehículos, levantaron barricadas e foron casa por casa na procura daquelas que crían habitadas por inmigrantes para plantarlles lume. Hai 5 feridos, 3 civís e 2 policías, un cento de investigados e un detido en relación con estes actos vandálicos. Totalmente injustificados, dicía Keir Starmer. Non toleraremos, engadía o primeiro ministro, a violencia contra persoas pola súa orixe. O autor do acoitelamento está detido. Investíganse as razóns da agresión, aínda que se desbota a motivación terrorista. As autoridades temen que os disturbios se estendan por todo o país. Xa se convocaron varias concentracións anti-inmigrantes, aínda que con pouco éxito, en Edimburgo, Manchester ou Londres. Estamos de novo en Galicia. Aumentan as denuncias de mulleres afectadas polas fotos xeradas por intelixencia artificial. Son unhas 15 xa, a metade das supostas vítimas. O caso de Silleda é un golpe de realidade sobre as ameazas da intelixencia artificial que xa está aquí. É a peor cara da chamada IA, a intelixencia artificial. E a través da miña parexa, que lle mandou unha compañera de traballo, vin o vídeo no que salgo eu desnuda. Tenemos que pensar que cualquier imagen que compartimos en redes sociales escapa fuera de nuestro control. Nosotros subimos esa imagen o esa foto a esa red social, cualquiera puede hacer una captura de pantalla y difundirla. Un shock para as vítimas demasiado sinxelo de manexar. Podemos prácticamente dialogar coa inteligencia artificial, podemos decir o que queremos coas nosas palabras, e vai non entender, e polo tanto é moi fácil de manexar. Tan intelixente é que mete medo o pouco control que nos deixa sobre as nosas vidas. As deepfakes son un grande risco porque ten un impacto directo nas persoas, na intimidade e na privacidade das persoas. Despois os riscos da inteligencia artificial son moitos, por exemplo, noticias falsas que poden usarse para manipular a colectivos. Pasou no caso de Silleda, con fotos cotías dunhas 30 mulleres elixidas ao azar. O suposto responsable, un veciño tamén de Silleda onde se publicou o vídeo con todas as fotos, asegura que lle roubaron o móvil. Fronte a todos estes riscos, Revisar las opciones, limitarlo a nuestro círculo cercano y que el teléfono móvil, pues, ponerle un código de bloqueo. O domingo chegou a primeira denuncia. En 4 días suman unhas 16, pero os que viron o vídeo contan alo menos unhas 30 afectadas.
O escritor británico Julian Barnes é o novo Premio Princesa de Asturias das Letras. O xurado destaca del que é un autor extraordinario con mirada europeísta. Un dos seus libros máis coñecidos é El loro de Flaubert. Julian Barnes estivo en Santiago de Compostela hai 10 anos recollendo o Premio San Clemente. Xosé Lois Ledo Andión, produtor e cineasta, recibiu este serán en Ames o 5º Premio de Honra Dolores Ben que outorga a Asociación Galega de Produtoras Independentes, a AGAPI, en recoñecemento á súa traxectoria como defensor do cine independente ca súa produtora Nós. Destacan os seus traballos como director de produción nas películas Santa Liberdade, Liste pronunciado Lister e A cicatriz branca. Alzo la mirada, alzo la mirada. 9:15, volvemos a Barcelona a misa solemne que León XIV celebra na Sagrada Familia. Hai moita expectación porque nuns minutos, Marcos, o Papa vai bendicir a Torre de Xesús. A Eucaristía solemne, Pablo, anticipa o que vai suceder nuns minutos, como dis, a bendición da Torre de Xesús por parte do Papa León XIV. Tras a inauguración descubrirase unha praca conmemorativa da visita situada na fachada do nacemento da Basílica. A Basílica, a igrexa, xa loce con todo o seu esplendor e a cruz preside a cidade de Barcelona. O perímetro da Sagrada Familia está ateigado de fieis a esta hora que, sobre todo, non deixan de entoar cánticos e dar vivas ao Papa. A visita, como ves, sigue despertando moitas emocións. A segunda xornada do Papa en Cataluña arrancou no cárcere de Brians. Tú eres Jesús, mi Dios, mi bien, mi libertad. Nos da muchísima alegría que esté aquí, en Brians, porque muchas veces nos sentimos olvidadas. León XIV agradeceu o testemunho de internas como Monse. Recordad que los errores de la vida no determinan la identidad de una persona. Todo ser humano es digno. Logo da prisión, oración na Montaña Santa dos Cataláns, na monumental Abadía da Nosa Señora de Montserrat. Benvingut a la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. Aleluia. Nos anos 90, Prevost fundou no Perú unha parroquia dedicada á Moreneta. La Moreneta sempre m'ha acompanyat. Foi alternando de novo catalán e castelán e volveu citar a Francisco. Señaló que delante de la Madre se despiertan los sentimientos más nobles de una persona. Gracias a todos. Xa pola tarde, encontro cas realidades de caridade e asistencia na Igrexa de San Agustí. Porque si no queremos la soledad para nosotros, tampoco debemos permitirla para los demás. A culminación deste 5º día de visita, indo á Basílica da Sagrada Familia para celebrar misa. Y para inaugurar la nueva torre de esta basílica, coronada por la cruz, que como la escalera de Jacob une el cielo y la tierra. Con 172 metros, a Torre de Xesucristo é a torre de igrexa máis alta do mundo. Galicia terá este verán 118 praias con bandeira azul, 10 máis que o ano pasado. Somos a terceira comunidade con máis distintivos tras Valencia e Andalucía. A gran novidade é que por primeira vez unha praia fluvial da provincia de Ourense consegue a bandeira. É a dos franceses, no concello da Veiga. Sanxenxo volve ser o concello con maior número de praias con bandeira azul. E a Mariña suma unha ás que conseguira o ano pasado, ten 17. Galicia é a comunidade que máis medra en distintivos e consólidase no podio de España. Por primeira vez as 4 provincias teñen bandeiras azuis. Ademais, contamos cunha das 7 praias do mundo que manteñen o recoñecemento de xeito ininterrompido dende 1987. Se trata de la playa de Bastegueiro en Oleiros. Tiene un mérito impresionante que desde hace 40 años 7 municipios, solo 7 municipios en todo el mundo, uno de ellos gallego,
tengan bandera azul. Alfonso Rueda dixo que as bandeiras azuis son un exemplo da Galicia calidade. Manter en perfecto estado de revista e que sexa un motivo de orgullo os nosos tesouros naturais e ao mesmo tempo permitir a vida económica, unha cousa non ten por que expulsar a outra. Son perfectamente compatibles e se alimentan entre elas. Se sumamos os portos, as instalacións para visitantes e os sendeiros, o número de bandeiras azuis cos que conta Galicia este verán é de 219. O noso litoral tamén atrae as baleas. Estas imaxes foron recollidas polo Instituto Español de Oceanografía de Vigo nun documental que pon en valor o estudo destes mamíferos a través de técnicas non invasivas. Os expertos esperan velas de novo na nosa costa entre xullo e outubro. Veñen para alimentarse. Os que tamén se puxeron a remollo son os que se achegaron hoxe polo Aquapark de Cerceda, que abriu a temporada. Un plan perfecto para estes días olleiros que veñen por diante. Imaxes que nos lembran que o verán Demetrio está aquí. Sí, temperaturas máis que agradables, o que está facendo que sexan moitas as persoas que queren sair ás rúas, disfrutar destes momentos, destas temperaturas. Aquí en Santiago de Compostela, 21 graus marcaron os termómetros, o que fai invita a que moitas persoas, como aquí, por exemplo, en Porta Faseira, aproveiten e disfruten destas terrazas. Isto é un aviso porque o que se ven por diante, a partir do próximo venres, as previsións anuncianos que en Galicia en moitos puntos superaránse os 30 graus. Hai quen a usa todo o ano, pero que a chegada deste bo tempo son moitos os que acoden ao garaxe para rescatar a bicicleta e dar unhas voltas con ela. Mais alá do clásico de que as bicicletas son pro verán, a afección ao deporte do pedal vai en aumento, sobre todo entre os maiores. No taller de Carlos entran cada semana decenas de bicicletas para unha rápida posta a punto. E a época de máis traballo nas tendas especializadas. Más ou menos o cálculo da semana estamos entre 40 e 50. Sobre todo a xente que ten a bicicleta parada todo o ano, é o momento agora de polo día, de darlle aire, limpar a cadea, axustar cambios, frenos. É tanto o momento de parchear unha roda ou engraxar a bici vella como de adquirir unha nova. Aí as versións eléctricas van gañando terreos prototipos convencionais entre os ciclistas afeccionados. Por 1.000 e pouco euros tes bicicletas moi fiables, un pouquinho máis polivalente, por decirlo de unha maneira, pode valer para ir a traballar, pero tamén o fin de semana ou tal, pois pode facer unha saidiña a un camiño. Para poder facer máis kilómetros con ela e non cansarme tanto. Para os cativos seguen triunfando os modelos clásicos. Para rapaces de 3, 4 e 6, 7 anos, máis ou menos. Hubo un boom xusto agora, en estes días, pedimos a fábrica porque quedamos en nada. Co bo tempo son moitos os que aparcan o coche e empregan a bici como medio de transporte habitual. Vendino, coño unha bici de segunda man e estou moito máis contento. E agora tamén a época en que os máis pequenos aproveitan para aprender iso que non se esquece na vida. Un neno cando empeza a andar na bici é unha maravilla. Nós temos niños de 3 aniños que andan de maravilla. É boa para andar na bicicleta. Que pasa? Que cando chove, os adultos quizás que sí, andamos sin problema ningún, pero a un niño non llevamos tampouco a exixir que ande na bici cando chove. Pois que dure moito o verán para non baixar da bicicleta. Antes de marchar, damos conta dunha noticia que acabamos de coñecer. Os médicos de familia do Sergas terán 30 consultas ao día, 5 delas para receitas. É unha das principais novidades trasladadas pola Consellería de Sanidade aos sindicatos nunha xuntanza mantida hoxe mércores. No caso dos pediatras, o límite de pacientes diarios será de 25. O tempo medio destinado a cada consulta será de 10 minutos. No caso de ser necesario atender máis pacientes, os médicos serán compensados económicamente. Son días de enorme impacto pola visita do Papa, a trascendencia das súas mensaxes, a conexión ca xente, o recordo de Antoni Gaudí, os escenarios dos seus encontros. Marchamos cas mellores imaxes deste quinto día de León XIV en España. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá. Montserrat estel, il·lumineu la catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Amb serra d'or els angelets amb serra d'or, eixos turons
temps per fer-vos un palau, per fer-vos un palau. Reina